Son Alex Tutor, son cociñeiro, son actor, @mundo-r.com e además son webmaster. Estou aquí porque vos vou explicar como se configura un teléfono Android ca conta de correo @mundo-r.com. O primeiro que tes que ter é o teléfono, vale? Colles e vas a aplicación esta, daslle ao rollo das aplicacións, que é un simboliño como uns cuadraditos, daslle aí, pum, e despois vas a aplicación de correo. Isto é doadísimo, xa veredes. O primeiro é poñer a dirección de correo electrónico. Eu poño a miña, que son alextutor@mundo-r.com. Vale? Entón pongo aquí alextutor@mundo-r.com e despois a contraseña. Non miredes. Vale, agora damos a configuración manual e pregúntanos se queremos que a conta sea de POP, IMAP ou Exchange. Entón, escollemos IMAP, que o bon que ten o IMAP é que todo o que fagas dende o móvil, se despois vas por o webmail ou por calqueira outra, ou se tes un cliente de correo no teu PC, todo o que fagas dende o móvil aparece tamén no PC, está todo sincronizado. Se borro aquí, borrase no PC, se borra no PC, borro aquí. Ben, escollemos IMAP. Aquí en usuario temos que volver a poñer @mundo-r.com e que abaixo no servidor poñemos imap.mundo-r.com. Vamos abaixo, damos a seguinte. Agora temos que configurar o servidor SMTP. Baixamos aquí, poñemos SMTP, damos a seguinte. Agora temos que decir que esta é a conta pola que queremos enviar o sempre, vale? E eu vou poñer que cada 5 minutos comprobe que si, porque aquí cada 5 minutos chegan pedidos da xente e teño que comprobar. 5 minutos, 20. Vale, xa está, xa só queda poñer o nome, aí eu chamo esta conta, e poñer o teu nome. Eu poño o meu, Alex Tutor. Alex Tutor, ti pon o teu, non usas o meu que é meu. Vale. Agora aí están, xa están os correos. Doado, non? Xa vos lo dicía. Bueno, ala, voume que teño que traballar. Chao.